Ola, xa falamos das causas, dos principais xenerais e das principais batallas que houbo nesta Primeira Guerra Mundial e hoxe dedicaremos a clase aos principais tratados que se asinaron para establecer a paz. Así que comezamos! Co paso dos anos, a humanidade sufriu moitas guerras e conflitos que marcaron o transcorrer dos acontecementos e modificaron para sempre a historia e a forma de ser das persoas que as viviron. Nas clases anteriores falamos dalgunhas das grandes batallas, dos principais xenerais que as comandaron. Hoxe continuamos falando da Primeira Guerra Mundial e, concretamente, dos principais tratados e acordos obtidos para o fin da guerra. Os principais tratados foron firmados na Conferencia de Paz de París no ano 1919, pero de todos eles o máis coñecido foi o Tratado de Versalles. Este tratado firmouse con Alemaña o 28 de xuño de 1919. Cal foi o contido deste tratado? A responsabilidade da guerra achacóuselle á Alemaña e aos seus aliados e, polo tanto, tiveron que cargar cos costes de reparación da desfeita provocada pola guerra. Alemaña, ademais, perdeu os territorios que tiña en ultramar e tamén Alsacia e Lorena a favor de Francia. O exército alemán se desmilitarizou e lle foi prohibida a construción e aprovisionamento de determinado armamento coa fin de debilitar o seu poder. En Versalles tamén se creou a Sociedade de Nacións, que foi a precursora da ONU actual. O Tratado de Versalles foi demasiado duro con Alemaña, provocando neste país un gran resentimento. Este resentimento acelerou a subida ao poder de Adolf Hitler e foi a grande semente que provocou o estoupido da Segunda Guerra Mundial 20 anos despois. Aquí podemos ver unha fotografía dos dignatarios no Salón dos Espellos de Versalles para firmar o famoso tratado. Outros tratados da Conferencia de París foron o Tratado de Saint-Germain en Laye. Foi asinado por Austria en 1919. Neste tratado disolveuse o Imperio Austrohúngaro. E, debido a esta disolución, recoñeceuse a independencia de países que formaban parte do Imperio, como a Checoslovaquia, Serbia, Croacia e Eslovenia. Outro tratado foi o de Nevilly. Asinouse con Bulgaria no ano 1919. Nel
este país perdeu territorios que pasaron a ser gregos e tivo que pagar algunhas das reparacións precisas tras a guerra. Imos agora co Tratado de Trianón, que se asinou con Hungría no ano 1920. Aquí formalizouse a disolución do Imperio Austrohúngaro. Parte do seu territorio pasou a países veciños como a Romanía, Checoslovaquia, Serbia, Croacia e Eslovenia. O Tratado de Sèvres asinouse no ano 1920 co Imperio Otomán. Este imperio foi desmantelado e os seus territorios repartidos entre as potencias aliadas gañadoras da guerra. Nembargantes, os nacionalistas turcos rexeitaron o acordo, o cal levou a unha guerra de independencia turca que rematou coa firma do Tratado de Lausana no 1923. Neste tratado renegociáronse as novas fronteiras do que hoxe en día é a actual República Turca. Na fotografía podemos ver as localizacións destes tratados dos que acabamos de falar neste vídeo. Isto é todo por hoxe. E agora... tócache. Investiga. Chámase Tratado de Versalles porque nese pazo foi onde se firmou, pero saberías dicirme onde tiveron lugar as negociacións previas? Pois as negociacións previas realizáronse no lugar que agora ocupa o actual Museo d'Orsay. ¡Genial! Podes atoparme como @profe_aracelis nas miñas canles de Instagram, YouTube, TikTok e tamén na nosa páxina web profearacelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.